no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, que tal? Damos a benvida a unha nova edición de Informar, na que falaremos da volta do polvo ás lonxas galegas tras a apertura da veda. Acompañaremos tamén a conselleira do mar na súa visita a distintos portos da ría e estaremos en Boiro, onde se ven de izar a bandeira azul en Barraña. Todos estes temas e moitos máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. Polvo en abundancia tras a volta ao traballo tras mes e medio de veda. Os prezos mantéñense altos en niveis moi similares aos de antes do paro. A celebración da Festa da Ameixa de Carril está pendente da autorización de Portos de Galicia. Mentres tanto, continúa a cruce de acusacións entre o Concello e a Confraría. Boiro presume xa de bandeiras azuis tras o izado desenvolvido esta semana na praia de Barraña, o que asistiu a directora xeral de Conservación da Natureza, Ana María Díaz. Os polveiros volvían esta semana ao mar, ali constataron a abundancia de recurso, que segue aínda a prezos altos como antes da veda. O polvo volveu esta semana ás rulas galegas tras 45 días de veda. Na reapertura constatouse a abundancia do recurso. As embarcacións que descargaron en Ribeira non tiveron problemas para coller os topes de 30 kilos. Sí, ayer estaban a 1 da tarde os barcos en terra, teñen un tope de 30 kilos por cabeza. Eso se o respetan ou non é cousa deles, pero había barcos que a 1 da tarde as 2 estaban en terra. En canto ás cotizacións, mantéñense en niveis similares aos de antes da veda. Na Praza de Abastos de Ribeira roldaba os 10 euros, un prezo non especialmente barato. Hay un poco más del que cuando se acabó, pero bueno, mantiene bastante el precio, no tan caro como cuando acabó era una locura, pero ahora le llega, mantiene el precio bastante fuerte. Y si llega a haber menos, pues seguiremos como cuando acabó. Vai igual. Mais ou menos os precios son os mesmos. Aquí está 10 euros, o mediano, de quilo e medio, así máis ou menos. Sen embargo, había ganas de polvo entre os compradores, que non dubidaron en facerse con este prezado produto, un das estrelas dos menús estivais. A xente tiña ganas de pulpo, agora teñen que vir. La gente viene con unas ganas tremendas, pero cuando ve el precio, ¡buah!, echa mucho para atrás. Parecelle caro, pero levan. Sí. Había moitas ganas. Home, había moitas ganas de pulpo que había, xa tempo que non había, entonces a xente ten gana. E algún que había nos congeladores, pois xa se foi terminando, entonces hai que repoñer. Sí, eu xa vendí 20 kilos deles, cariño. Eso que estamos nunha plaza que aquí non se vende un pulpo. Falamos agora co patrón maior do Grove, un dos portos onde máis centola se descargou e onde se acadou o prezo máximo de Galicia. A campaña da centola finalizou con éxito para a Confraría do Grove. Ata o 12 de novembro non poderá volver capturarse. En xeral as capturas non foron exaxeradas, pero os elevados prezos compensaron a campaña con creces. En cantidad, xa che dixo, non foi un ano nin baixo nin alto, pasou un ano intermedio, onde sí que se notou nos precios, sí, que tivemos uns precios pouquiño superiores aos últimos anos. Pois eu penso que na media, o mellor dun par de euros, euro e pico, 2 euros hubo na media, eso é moito, nos kilos que son moitos cartos. O noso orgullo do centolo do Grove, cando se paga como se paga, é por algo, pola calidad. Nós temos unha calidad aquí fenomenal.
O Grove acadou o prezo máis alto da comunidade cun prezo máximo de 45,5 euros o quilo. O portogrovense chegaron desde que comezara a campaña en novembro 736.600 euros pola venda de 39 toneladas de centola, co que non está tan de acordo no Grove e coa data de apertura da veda. Bueno, nós desde o Grove sempre reclamamos que se abra a primeira semana de noviembre. A nós perjudícanos porque a Cofradía do Grove dependemos altamente do centolo. O sector de baixura do Grove, a campaña do centolo é como agua de maio. Son 2 meses. Entón, todo o que se sacan unha semana, en vez de abrirse como este ano vais a abrir o día 12. É unha semana que che sacan, pero claro, unha semana ao largo do ano non é moito, pero se falas dunha semana en 2 meses, estamos falando dunha octava parte. Entón, pois claro. Seguimos no Grove, onde a Conselleira do Mar mantivo unha xuntanza coa directiva da Confraría para coñecer as súas necesidades e acompañamos tamén a Rosa Quintana na súa visita ao Peirao do Xufre. A visita da Conselleira do Mar á Confraría do Grove responde a unha invitación que o patrón maior do Concello Meco lle ten feito a Rosa Quintana desde hai tempo. Acompañada pola directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, Susana Rodríguez, visitou os traballadores do pósito para afondar nas súas necesidades e escoitar as súas suxestións en relación á súa actividade. A conselleira explicounos antes de entrar á reunión as razóns da mesma. Para facer o que facemos en todas as cofradías, unha valoración da situación, ver que problemas e que necesidades teñen, e entre todos ser capaces de chegar a algunha solución a eses problemas que poidan existir. Vin na prensa unha boa noticia e é que aprobaron as contas este fin de semana pasado e parece ser que os resultados son moi bons e entonces eu xa aproveito para facerlle unha felicitación pública á directiva da cofradía, no seu nome ao patrón maior, por esa boa xestión que están facendo das contas da súa organización, non? Antonio Otero, patrón maior do Grove, trasladoulle acompañado polo seu equipo as carencias e necesidades máis urxentes do pósito. Carencias en reordenación de porto, atraques, así, cousas varias. E despois o problema que hai no sector, o problema que pode haber na cara dos tags, necesitamos aí axudas, a ver se nos consiguen cando vai a Bruselas traernos máis cuota. Unhas propostas que durante a xuntanza Quintana comprometeuse a estudar co obxectivo de facer o posible para facilitar a actividade aos profesionais do mar. Nos levamos traballando dende o minuto 1 por conseguir cada día maiores posibilidades de pesca. Somos conscientes de que aínda temos capacidade para seguir buscando maiores posibilidades de pesca, pero non podemos deixar de lado todo o que se leva conseguido nestes últimos anos. Dende o ano 2012 houve un incremento de máis dun 40% nas posibilidades de pesca. Creemos que na liña na que seguimos a traballar. Estamos establecendo convenios de colaboración ca Secretaría Xeral de Pesca do Ministerio para poder explotar mellor os datos e ser capaces de levar cada vez a Bruselas mellores argumentos e despois xa na reordenación dos espacios portuarios, valoraremos a proposta que nos fan chegar dende a cofradía e todo o que se poida facer por facilitarlle a vida aos mariñeiros, dende logo esa é a nosa liña de traballo. A conselleira do Mar, Rosa Quintana, visitou as obras de construción dos novos pantaláns pesqueiros no Porto do Xufre, na Illa da Arousa. Acompañada polo presidente de Portos de Galicia, o delegado territorial da Xunta en Pontevedra e o alcalde do municipio. Con esta obra e coa construción dos pantaláns mexilloeiros, prevese que a Consellería supere os 10 millóns de euros de inversión na mellora das infraestructuras deste peirao, unha aposta iniciada no ano 2009 coa ampliación do porto. É posible que a principios de setembro estén as obras rematadas e con isto se lle dá a solución de atraque e de servicio a máis de 300 embarcacións da terceira lista, é dicir, da pesca profesional. A continuación, nos próximos días licitaremos xa tamén o comprometido o pantalán das embarcacións da cuarta lista, das embarcacións auxiliares das bateas. Estes pantaláns darán servizo a 308 embarcacións pesqueiras, atendendo á demanda actual das prazas dispoñibles para cubrir as necesidades futuras. A conselleira quixo pedir tamén un compromiso á sociedade polo furtivismo, unha lacra que nestas datas adoita incrementar. E os que se achegan aos areais os fines de semana ou durante a semana a descansar e a tomar o sol, estamos encantados de recibilos a todos para que descansen e tomen o sol, pero que aí acabe a súa visita. É dicir, se queren degustar os moluscos que se producen nas nosas playas, que acudan aos cauces legais para compralos, porque hai todo un sector profesional que vive deste traballo.
Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Falamos agora de dúas festas gastronómicas que, a pesar da súa tradición, non están exentas de polémica. A da Meixa en Carril e a da Xouba en Rianxo. A reunión do luns en Rabellaso serviu para lonxar aínda máis as posturas de confraría e concello. Para o patrón maior foi un fracaso que ve como un ataque á organización da festa da Ameixa e ao pobo de Carril. Foi para nós decepcionante e vergonzosa. Se houberan feito as cousas con sentido de goberno, agora non tendrían que lamentar nada. Nós si lamentamos que non haya un goberno de altura, o sea, a altura do Concello de Vilagarcía. Para Villanueva, coa súa actitude, o alcalde busca culpalos dun erro do seu goberno. Ademais, asegurou temer que esta situación poña en perigo a consideración de interese turístico de Galicia da Festa da Ameixa. Iso sí, non se plantexan mudar a cita de data. Hai 60 órdenes, ou 60 e pico órdenes gastronómicas, algunhas internacionales, que xa teñen tamén se comprometido. Hai unha invitación feita formalmente, non unhas, senón varias invitacións a distintas autoridades, entre elas o presidente da Xunta. Hai unha serie de compromisos xa adquiridos que sería catastrófico e non sería, desde logo, propio dunha organización dun evento como este. Queren menospreciar unha orquesta, pouco lle faltou para dicir orquestiña. Temos bastantes máis gastos e bastante máis compromisos e está en xogo a categoría da Festa da Ameixa. Denuncian ademais que no encontro non se valoraron as súas propostas que pasaban por pedir apoio externo para poder celebrar a festa a fin de semana do 19 e 20 de agosto e por manter unha reunión a tres bandas con Portos de Galicia na procura dunha solución. Que sabemos ler entre líneas e que esta clara intención dos nosos regidores de boicotear a Festa da Ameixa do Carril a toda costa e de querer enmerdar, e o digo así, con esas palabras, a quen poda ter a intención de axudarnos de cumplir co deber e o sentido da xusticia. Villanueva tamén acusou o goberno local de non apoiar económicamente a Festa da Ameixa. O patrón apuntou que este ano conta cun orzamento de máis de 110.000 euros en axudas municipais. O ano pasado a achega local foi só de 3.500 euros. Pola contra, o Festival das Revenidas, asegurou, recibiu 17.000. Si finalmente isto acaba en que non se pode facer, porque lóxicamente se Portos non nos dá permiso, non nos dá autorización, non se pode facer. Non se pode facer en casa allea sin a autorización de quen manda aí, non? E tamén de outros permisos pertinentes, lóxicamente. Pero veremos a ver se teñen a mesma disposición para sufragar todos os gastos que todo isto ocasionou. Sobre as declaracións da voceira do goberno, Tania García, para Villanueva son unha mostra de que xa no mes de xaneiro non contaran coa Festa da Ameixa, xa que decidiran celebrar tanto as Revenidas como o combate naval a fin de semana do 19 e 20 de agosto. A Festa da Xouba de Rianxo acada este ano o seu 25 aniversario. Aínda que se celebrará por todo alto, a exaltación non está exenta de polémica, dada a reticencia de confraría e empresarios a organizala. A ARE renunciou a xestionala pola falta de subvencións para sufragala e dende o Pósito aluden o escaso beneficio que deixa este recurso, posto que os xeiteiros optan por vender noutras lonxas. Piden colaboración a tema de pedir local, pedir algo de axuda no tema de precios e cousas deso, da xouba, pero como ben falamos nós, o que é a xouba en Rianxo non repercute tanto na cofradía como repercute o tema do marisqueo, porque ao fin e ao cabo a cofradía de Rianxo vive do marisqueo. A xouba a día de hoxe está dando casi pérdidas, como que vendía a cofradía. O que non vamos a facer desde a cofradía é invertir nunha festa que non repercute na cofradía, porque iso é de tolos. Estamos tirando cartos dunha pesquería para meter en outra que non repercute. Non é lógico eso. Sería lógico se os mariñeiros de aquí quixeran vir vender aquí e vimos que isto vai adiante. Dende a directiva da confraría fan un chamamento ao sector do xeito para colaborar na mellora da comercialización e conseguir que os beneficios dunha pescaría tan senlleira repercutan en Rianxo. Nós colaboraríamos para facer unha mellor comercialización, que xa o propuxemos desde un principio, pero bueno, o mesmo sector é o que parece que non está de acordo en que se faga eso.
Pero bueno, a ver, nós vamos intentar igual que vai adiante o tema da xouba, intentar gestionala un pouco mellor, o tema da comercialización tamén queremos que funcione, e a ver se a base de anos a xente cae en sí, poñémonos a vender na cofradía de Rianxo, que ao fin e ao cabo é a fama que ten a xouba de Rianxo, non é a xouba nin de Cambados, nin de Villajuán, nin de... é a xouba de Rianxo, e o lógico sería que se vendera aquí toda, e que a xente que era en razón é que viñera aquí, porque o beneficio cai sobre a cofradía que ten que sobrevivir para defender tamén a eles ao fin e ao cabo. Pola contra, o Concello ten clara a súa aposta pola degustación deste produto, que define boa parte da esencia de Rianxo. Por esta razón, apelan á implicación da patronal e do sector hostaleiro para aunar esforzos e conseguir a súa declaración como festa de interese turístico. Entonces non queremos perder nin o arraigo, nin esa marca. A xente chama xa directamente para vir esos días a Rianxo a comer as xoubas e non queremos que esa xente que lle gusta vir a Rianxo a probar esa xouba de primeira man, non queremos decaela. Esperemos que todo, que a partir do ano que ven nos podamos xuntar todos e entre todos volver a que podamos facer entre todos. Con nós colabora igual a Ari, a marca teñen a eles, polo tanto a marca si non la cederon para podernos usala, nós estamos dispostos a intentar levála tamén adiante, pero efectivamente se pide tanto colaboración dos xeiteiros como dos empresarios de Rianxo, como dos bares, se pide a colaboración para que non decaia esta festa que nos parece que xa nos está dando unha marca, porque vayamos donde vayamos, a xouba de Rianxo xa se coñece tanto ou casi tanto como aos nosos devanceiros ou incluso a Guadalupe. Boiro presume xa de bandeiras azuis, en total serán 9 as que ondeen nas praias e diversas instalacións do municipio este verán. A praia de Barraña foi o lugar elixido para o izado simbólico da bandeira azul en Boiro. Nun acto no que, ademais do alcalde, Xoán Xosé Dieste, se contou coa presenza da directora xeral de Conservación da Natureza, Ana María Díaz. Segundo ela, trátase dun exemplo máis do compromiso sostible que dende hai anos se promove dende a Xunta. Para nós é unha satisfacción poder estar nun acto tan bonito e nun acto tan representativo, porque a bandeira azul significa un símbolo de compromiso sostible, de desenvolvemento de turismo sostible. Este ano 2017 é o ano dedicado ademais pola UNESCO ao turismo sostible e representa que se pode compatibilizar perfectamente o uso e disfrute das nosas praias coa preservación do medio ambiente. Pero evidentemente para poder conseguir esta bandeira que hoxe temos a nosa espalda require dun esforzo, dun compromiso do Goberno galego e, por suposto, dos concellos galegos, os nosos socios que participan na consecución deste distintivo. Pola súa banda, o rexedor boirense destacou a importancia deste distintivo, que premia os servizos e a calidade que se presta. Non só nas 6 praias nas que ondeará este ano a bandeira azul, senón tamén nun sendeiro azul, nun centro azul e tamén no Club Náutico de Cabo de Cruz. Para nós é un orgullo e unha satisfacción, porque a nosa teima é sempre seguir mellorando, buscar a excelencia, buscar a calidade, e a bandeira azul é un exame que temos que pasar todos os anos, como a Q de calidade, as 3 Q de calidade que temos en Boiro, porque temos 9 bandeiras azules, 6 en praias, un sendeiro azul, un centro azul e un náutico cunha bandeira azul. Esa aposta decidida por a calidade. Con isto que queremos decir? Que estamos invertindo todos estes anos non na bandeira azul, sino que no que é no medio ambiente, na sostenibilidade das praias, no fomento do turismo e mellorar os servicios para os nosos ciudadanos e para as persoas que nos visitan, e incrementar o prestixio de Boiro cerca de 45.000 euros ao ano. Temos 26.000 euros normalmente de gasto corriente, non? Que temos que ter, que é fixo, e este ano vamos a incorporar 20.000 euros máis de inversións en cadeiras para minusválidos, en todo tipo de accesorios, equipos para os socorristas e para todas as instalacións. Coa finalidade de que as persoas con diversidade funcional poidan realizar actividades náuticas de modo inclusivo nun contexto lúdico e deportivo, o Club Adecodea e a Asociación Ámbar veñen desenvolvendo nos últimos anos unha actividade encadrada no programa Vela para Todos.
Nela poden participar persoas de calquera idade e diversidade funcional. A maioría dos participantes xa repiten de anos anteriores, fascinados coa experiencia. Teñen por obxectivo facilitarlle o acceso ás actividades náuticas ás persoas ou ao colectivo de persoas con discapacidade. Queremos demostrar que non solamente nas persoas son discapacitadas, sempre quedan capacidades para realizar e facer cousas. Nós, como club deportivo, queremos fomentar esas capacidades das persoas e unha das delas que aquí estamos dando unha prioridade bastante alta é a das actividades náuticas, porque é unha actividade que combina o lecer co deporte. E entón, parecenos que é importante, os rapaces disfrutan moitísimo ao mesmo tempo que aprenden. Agora mesmo todos queren repetir, sempre se incorpora algún ano algunha persona nova como nova experiencia, pero a verdade, se puderan salir a navegar a diario. Na actividade colabora a Deputación da Coruña e o propio Concello de Boiro, así como o Club Náutico de Cabo de Cruz, entidade que cede as instalacións. Isto é importante facelo, sensibilizar a xente, darlle oportunidades á xente, desde o Concello de Boiro nesa estrategia que temos de aumentar os servicios sociales e favorecer a diversidade, favorecer o que chaman a accesibilidade e a igualdade de oportunidades entre toda a sociedade. É unha das nosas labores. Eu creo que os boirenses e todos o Concello de Boiro, que aportan a parte fundamental para financiar esta obra, estarán satisfeitos e orgullosos con esta demanda que estamos satisfacendo e que é exitosa e que desexamos desde aquí pois que nestes 4 días, 5 días de actividades pois sexa un éxito, que salgan todos contentos. A iniciativa prolongarase ao longo de toda esta semana coa participación dunhas 100 persoas. As xornadas terán a súa culminación o domingo coa disputa dunha proba puntuable para o Campeonato Galego de Slalom Integrado. As xornadas culminarán o domingo con unha prueba puntuable para o Campeonato Gallego de Slalom Integrado. Esta é unha prova nova, é o segundo ano que se celebra este campeonato da Federación Galega de Motonáutica. Digamos que está aquí o germen da primeira prueba que vai integrar a persoas con discapacidade e persoas sin discapacidade nunha mesma prova. Queremos exportala ao resto do Estado, pero de momento está madurando, estáse traballando, estáse cociñando aquí en Galicia, que iso tamén é importante saber que houve unha iniciativa que o de integrarnos cos outros deportes non son solamente palabras, sino que demostramos no día a día con feitos. Éxito de participación no encontro de embarcacións tradicionais celebrado esta fin de semana en Combarro, con máis de 150 barcos reunidos no porto. Máis de 120 embarcacións tomaron esta fin de semana a ría de Pontevedra. As naves achegáronse ata Combarro para participar no 13º encontro de embarcacións tradicionais, o maior dos que se realizan na Península Ibérica. Xa foi o encontro adquirindo, digamos, unha marca de seu. É a concentración de embarcacións e a navegación desas embarcacións, que é unha representación das embarcacións tradicionais galegas de madeira propulsadas a remo e a vela, dunhas 20 tipoloxías diferentes, e máis ou menos o que concentramos é a metade das 300 embarcacións que as 44 asociacións que formamos Culturmar temos neste momento, o que chamamos a flota tradicional galega. A flota galega non estivo soa no encontro, tamén participaron delegacións de País Vasco, Cataluña ou Portugal, convertindo esta exaltación bianual do patrimonio nunha cita internacional. Imos cada 2 anos por un porto distinto do país con a finalidade de festexar o patrimonio, pero tamén de reivindicar as enormes posibilidades dese patrimonio. O patrimonio, en definitiva, é a base da cultura, está aberto de posibilidades enormes, dunha riqueza enorme, mesmo turística, económica, etc. Dende Culturmar reivindican o patrimonio, pero dun xeito vivo e útil. De feito, as 120 embarcacións navegaron polas augas da ría de Pontevedra para poñer en valor o traballo dos antergos. Nós non recuperamos o patrimonio
para telo aí nun museo, nunha sala, moito menos deixar un barco nunha rotonda ni nada diso. O patrimonio ou se usa e morre. E noso patrimonio flotante, os barcos témolos para usar, e ademais a maioría son propiedade dos colectivos, non unha propiedade privada, unha propiedade dos colectivos que o teñen como servizo público. En terra tampouco faltaron as actividades para os milleiros de persoas que pasaron estes 4 días por Combarro, obradoiros con oficios tradicionais vencellados ao mar, exposicións, música ou recitais de poesía completaron a proposta deste 13º encontro de embarcacións tradicionais. Tempo agora para o deporte náutico. Falámoslle da regata con Galsa que se celebrará este sábado no Club Náutico de Ribeira. Coa información desta proba deportiva despedimos o noso informar desta semana. Estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora. Ata entón. Por 7º ano consecutivo, a empresa con Galsa e o Club Náutico de Ribeira colaboran para poñer en marcha unha regata de cruceiros pola ría de Arousa. A cita será o próximo sábado 8 de xullo, a partir das 2 da tarde. En ela prevese unha participación dunhas 20 embarcacións nas clases regata, crucero, regata e regata. Pues esta regata se va a celebrar el próximo 8 de julio, sábado, con salida a las 14 horas. Habrá las clases normales y esperamos que la asistencia pues sea como la de años anteriores, o sea, esperamos de 20 unidades o más. Yo creo que es una cifra importante. Para ese día barállanse 2 percorridos costeiros en función da meteoroloxía existente, cunha distancia aproximada dunhas 17 millas náuticas. En esta regata pueden participar los grupos de regata, crucero regata y crucero. La salida se realizará en las inmediaciones aquí del puerto de Ribeira y tenemos preparado 2 recorridos. Estos recorridos se elegirán momentos antes de dar la salida y se tendrá en cuenta las condiciones meteorológicas. Como es un recorrido que pasa entre las islas y sobre todo un canal donde hay una serie de dificultades de bajos y de oleaje, la elección de recorrido se hará casi en el último momento, cuando el balizador, que se va a situar cerca de Sálvora, nos diga las condiciones meteorológicas que haya en ese punto. Dende a firma con Galsa, empresa que lle dá nome á regata, destacouse a importancia da proba, enmarcada na súa política de colaboración co deporte e as entidades deportivas da zona. Que nosotros tenemos una responsabilidad social corporativa en la que uno de sus cometidos pues, es colaborar con actividades deportivas. Nosotros consideramos que la actividad deportiva como es esta, como es la vela, pues se asemeja bastante a nosotros porque hay unos valores muy parecidos a los nuestros, ¿no? Como trabajo en equipo, como eficiencia, con lo cual pues estamos muy a gusto con ello y aparte que llevamos ya 7 años colaborando con esta vuelta, ¿no? Esta vuelta y esta regata Sálvora y afortunadamente pues seguiremos colaborando en el futuro. O Ciralla en clase regata, o Arroás en cruceiro regata e o Somni en cruceiro foron os últimos vencedores da proba. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.